Boiro impulsa a renovación dos parques infantís do municipio. O Concello investiu máis de 47.000 euros na mellora dos parques de Cariño e no de Calistenia de Praia Xardín. O goberno local de Boiro comezou a renovar os parques infantís da localidade. O alcalde boirense, José Ramón Romero, apuntou que se trata da primeira fase prevista para melloralos en todo o termo municipal. Bueno, tamén hai que deixar constancia que Boiro ten 54 parques infantiles fiscados por todo o término municipal, unha cantidad importante de parques que non só é facelos, sino tamén é mantelos, non? Bueno, pois acabamos de invertir agora neste momento, nestas semanas, pois unha inversión total de 47.575 euros e, bueno, e como vos dicía, forma parte dun plan de melloras destas instalacións de ocio que se levaron a cabo para mellorar esos espazos de xogos, non? As actuacións realizadas van dende a revisión e substitución de elementos de xogo deteriorados, a reparación de pavimentos de seguridade, mellora de valados e accesos ata a súa limpeza. Particularmente esta primeira fase que falo, pois se centraron, sobre todo a cuantía máis grande, no parque Calistenia de Praia Xardín, que estaba pois, un pouco deteriorado, e tamén no parque infantil de Cariño, que está situado na parroquia do Castro, en Cabo de Cruz, non? Neses dous parques se fixeron reparacións puntuales e, bueno, cambiando os elementos, pero tamén fixemos reparacións puntuales en diversos parques ciscados daqueles elementos que, como dicía antes, se detectaron nesa revisión que se fixeron aos 54 parques infantiles. Destacou que estes traballos teñen un obxectivo claro. Para os parques, para, sobre todo, aqueles que teñen un maior número de usuarios, non? Plan de renovación dos parques infantís que se alongará en sucesivas fases. Esta primeira fase eran con cargo o presuposto do 25 e agora estamos xa cerrando o presuposto do 26 para leválo xa a pleno e vamos naturalmente levar novas partidas específicas para o mantenimiento e limpeza e supervisión de todos estos parques infantiles, porque creemos que é necesario que os nosos nenos e nenas pues, estén xogando, pero estén xogando con medidas de seguridade e que non teñan ningún percance.